Eu son Balbino, un rapaz da aldea. Son Ernesto. En Tella son conocido como Ernesto da Malia. Eu chamo-me Garbaso García Espasandín. Eu chamo Antonio Mato Montáns. Pilar Ramapós. Chamo José García Rodríguez. De momento chamo Eduardo Vidal Soto. Chámame Luis Facal. Yo soy Jaime Moret. Son Manuel Soto Cousillas. Como a quen di, un ninguén. Algunha tarde, mentres coidaba o gando na zanca, cavilara en irme para moi lonxe, saír cos dentes pechados á procura de diñeiro, maldicir a pobreza. A juventude agora non sabe nada o que é desta vida, o que era da vida de antes. Nada. Pero daquela era así a vida, era moi triste. Fomos 9 irmáns e, claro, non tiñamos moitas posibilidades porque anque meu pai cobraba un sueldo polo do exército, porque era mutilado de guerra, vivíamos mellor que outros, pero como éramos moitos, pasábamolas bastante apretadas na casa porque non había para todos. Pero eu de pequena, eu iba cas vacas para o monte, e eu xa cantaba así, xa sacaba así estas coplas, e xa... Eu ia para o campo da feira, cos outros, e claro, se levaba os zapatos un poquinho novos, pois iba cas foras xa levantadas. Se levaba as zapatillas, de darlle unha pedra, porque era todo pedras, levaba os dedos hinchados, non sabes? Esas cousas pasaban. E chegaba a casa, claro, un tironciño de orellas, e unha protesta, e un tal, e... hoxe xa non debías de comer. E dicía, bueno, mamá, non pasa nada e tal. É que ti sabes que costa isto, nós non temos moitos medios, Os medios que temos económicos non era moita cousa. Traballaban miñas irmás ao xornal. Cada quen deulle a súa alma a agardar o cura, e o cura non fai máis que estragarlla. Ninguén pensa pola súa conta. Pensar é pecado. Pedir xustiza, verdadeira xustiza, é pecado. Bueno, ás persoas tamén se lle inculca ciertas cousas e cando a mente dunha persona, como che vou explicar, é igual con un psicólogo, ao mellor a mí non me fai efecto que diga o psicólogo, porque a miña mente é moi... Antes de ver unha cousa teño que a ciencia cierta ver a verdad. E a psicología fanche creer ás veces o que ti non... Como na religión católica a maioría das cousas. A miña nai arretegábame contra sí. Reza e mira para os santos, decíame. Son o único na parroquia que vou en todo o paso da xente grande. Entón estábamos cantando, Jueves Santo. E papá veume buscar. E dime el, non sabes que hoxe non é día de cantar? Se o zoqueiro, poño por caso, non pon ti no que fai, cando ten o fío da macheta ou do sabreiro preto da man, tállase, pois rezar é como falar con Deus, que val moitísimo máis que un par de zocos. Anque éramos de unha familia humilde, xa tiñamos un tío cura. Cando estaba de mala hostia, falaba castellano. Donde cojones echaste las hostias? Mas faltaba o viño da misa, todo. No outro día de festa, chegaban a misa as mulleres, o noso neno estuvo devolvendo toda a noite, aí tamén lle pasou tamén o meu mulher tal. E depois empezouse a comentar así, a correr a cousa, e os rapaces descubriron. E logo que vete de sal, si o sobrinho do señor cura, fui á sangrestía e colleu as botellas todas de viño dulce, e bebémolo todo na pelleira de lo de baixo, bebémolo todo, para. A Virxe do Carme ten un arco moi lucido que lle regalou o Monsteiro dende Cuba. O xudío tiña dito que o indiano faría mellor dando eses cartos aos pobres da parroquia ou mercando libros para a escola. Ele era moi bo cura, e máis era unha boa persona. Ele, todos os donativos que eran donados para a iglesia, levaban de millo, que xa sabe, como chamaban a olata, a típica olata, a maioría de xente. Millo, ou ovos ou algo. Ele, para ele, tiña abondo. Eso que non había sueldo estatal naquele entonces.
O recaudado na iglesia, sí, por gastos da luz e para moitas cousas. Pero non había sueldo de Estado daquela. E dicíalle a miña irmán, mira, vas á casa de Martelo e leve estas 2 dúcias de euros. Vas á casa de Joseíño de tal e leve este 2 kilos de farinha. Eu sempre repartindo eso. Pero vete, me cago en Dios, apura. Dicía, que o Alejandro que dixo? Non sei o que dixo, tú lleves esas cosas. Di meu pai que o loito non revivece a ninguén, pero a madriña comeza a vagoxar polo seu Braulio, e dalle con que era bon mozo, expelido, un anaco de pan, que sei eu, e o loito segue. Tuve 9 anos de luto, botei 3 anos por mamá en paz estea, botei 3 anos, despois morriu unha irmán de papá, que era moi buena para nós, que nos criou, que era empedidinha, botei 2 anos pico, despois morriu-me un irmán, botei tamén 2 anos por ele, despois morreu miña sogra, botei tamén, non sei se foi un ano, así, depois morreu o meu sogro, primeiro o meu sogro, e depois minha sogra. Eu en total foron 9 anos que botei de luto. Daquela tiñase, poñíancho un lazo no brazo, de luito. Si, eu tivemos 6 meses, lo menos. Si, cando me removo, si. A máis non ir aos bailes, nin cantar, nin nada. Mamá en paz estea, mira se non era católica, unha vez por Jueves Santo non nos deixaban peinar, porque a Virgen María quedara tamén co pelo suelto. Nós vimos o mundo cunha alforxa de preguntas. As cousas entrannos polos ollos, polo nariz, polas orellas e quérennos deprender o seu nome e significado. Había persoas maiores que trataban os nenos moi ben, pero había outros que incluso os puñían a pelearse, pero puñían a pelearse aos fillos dos demais. Non os deles protegíanos. Porque eu era pequeno, iba a xogar cos maiores ali á feira, e eu quería ser xa con eles. Quería quitar o balón, e sacábame un codazo e tirábamelo detrás, e dicía porque non podía ser algún mes para, como a can, a idea que me perdou. Había eses pensamentos infantiles, que sei. E despois, ideas, sí, sempre pensei de conseguir un traballo para axudarlle a meus pais. Iso sí, tamén empecé cedo, Mas ben, era a falta de cultura que había. Que non era, porque os cadres non eran malas persoas, pero foran criados naquele ambiente, e nada máis. As Américas van os homes, as Américas para gañar, e as Américas aquí as teñen os que queiran traballar. Por mellorar un pouco, pois, tocoume de emigrar. Tiña gana de facer unha casiña, e aquí parece ser que non daba moi xunto para ela, e foi o caso de emigrar para Suíza, no 69. Farteime de andar por aquí e marchei para a Alemania. Eu son o quinto, de 6 irmáns eu son o quinto, os demais son todas mulleres. Tiña nos mellor casa en Alemania que era casi, cuidadiño. O traballo era o máximo, porque seguro hasta que cheguei a Alemania non o conocía. E cando eu marchei estaban todas solteiras. Me imagino que miña nai habrá dicho, bueno, mandámoslo home para fora do país porque así casamos as fillas. Digo eu, porque era o que se esperaba, non? Era o que se esperaba. Dixo, o home pode andar polo mundo, as mulleres non. Era a mentalidade que se tiña nese tempo. Hai moitos meses que meu irmán Miguel marchou para América. Inda me lembro de cando se despediu de nós. Miña nai, a tía Carme e a madriña choraban. Meu pai estaba serio como un pote. Nin vaguas nin risadas. Os homes son homes. Non me embarquei, eu embarcaronme. Tiña familia lá. E lá marchei para Montevideo. Con 17 anos, embarquei no barco con 17. Cando desembarquei en Montevideo xa tiña 18. Porque tiñan que embarcarme de apuro porque non querían que me meteran quintas porque depois non podía salir do país.
Meu pai falou dos que veñen de alá con diñeiro e botan por ela mercando casas e de canto hai. E o padriño díxolle que moitos máis eran os que non podían voltar e que para morrer pobre máis valía pechar os ollos onde un nace. Como me dicía meu pai, os emigrantes que van a América do Sur, a América do Norte, nunca mandaron nada para aquí. Incluso levaban as herencias. O que emigrou xo sabe, claro, que non emigrou non sabe o que é a vida da emigración. Pero bueno, uns levan a millor e outros levan a pior. Hai quen emigra, pasa ben, non trae un peso e pasa moi ben. Outros pasámoslo algo ben e máis traemos algo. Veu un de Tella e veu presumindo, allá tomamos el vermusito. Eu canseime de oílo dicir que tomábamos o vermusito e dixen, ti alá non tomas nada, que eu sei máis de Sudamérica que sabes ti precisamente, porque leu máis e teña a cabeza máis, non? Ti tomas aquí viño ribeiro porque chupábamos nós, non pasabas a seca. E de comer dache teu irmán, a máis cama. Depois tamén cantei un ao meu home, porque tamén emigrou. Estou 22 anos en Suíça, estou en Alemania, bueno. Podo cantar. Te digo, cariño mío, tú marchaste a emigrar. Yo quedé sola, cariño, yo quedé con mi papá. Eres muy bueno, cariño, tienes muy buen corazón. Si algún día te hice daño, hoy te voy a pedir perdón. Te digo, cariño mío, con todo mi corazón, muchos años separados por culpa de la migración. Yo cuando fui a Suiza y yo vi dónde vivías, si no te vienes conmigo, de pena me moriría. Foron a Suíza moitos gallegos a aprender a falar o castellano. Sinceramente, que viñan de volta e viñan falando castellano. E dicía eu ali en Suíza, porque eu en Berna tuve un pouco tempo, solamente 9 meses, eu estuve na Zures. Dicía eu, pero como falades castellano uns cos outros? Os días que tiñan libres iban ver cine español. Dicía eu, e andades por aquí e non sabedes falar cos ciudadanos aquí do país. Teñen que andar con vos pola man. Como é iso? Nós nos defendíamos ben, era algo co alemán, pero o italiano era o que máis, porque tamén había moito italiano ali en Berna, moito italiano. Viña o jefe, explicaba e dicían, sí. E cando marchaban, dicía, vamos a ver, o que te explicou que tiñas que facer, non o faz porque non lle entendeches, porque lle dixeche que sí. É verdade. É igual que aquele italiano que lle dixo un día a Paco era normal, que era os primeiros días, era clavar unha estaca para coller unha línea. Espetar en gallego espetar, espera en italiano é aspeta. E dixo un encargado, aspeta, Paco espetou. Aspeta, dáballe máis para onde? Dixo, non o que esperes, hombre. Yo estudié la carrera de ingeniería. Tuve la fortuna de que mi padre pudo costear la carrera, tanto a mí como a mis hermanos. Todos estudiamos en la universidad. Y bueno, yo empecé a trabajar en la Compañía Eléctrica Nacional en México. Tuvimos que salir de México por cuestiones de inseguridad, ¿no? Hubo amenazas a la familia de que iban a agredirnos, a matar a la familia, en fin. El caso es que salimos de México y como mi mujer es hija de españoles, catalanes específicamente, pues decidimos venir a España. Y entonces pues dejamos todo lo que teníamos y con 7 maletas llegamos a España y a empezar de cero, porque yo entonces, mi título no estaba homologado, entonces yo no podía trabajar en nada. Entre las cosas que hice un curso de panadería y cuando descubrí el proceso de panificación, me di cuenta que era algo para lo que yo había nacido, ¿no? O sea, es muy curioso cómo
a esas alturas del partido, me di cuenta que mi vocación era hacer pan, porque se me daba con una facilidad impresionante, ¿no? Y me encantaba además el proceso de hacer pan. Y luego pues me voy encontrando con el paisaje y el entorno que es tan bonito y dije, vaya, esto es un regalo del universo. ¿Alguien me quiere o no he sido tan malo en la vida que me han dado de regalo estar aquí en Ponteceso? Y debo agregar que yo desde que llegué aquí los he conocido a ustedes y desde entonces siempre he sentido esa afabilidad, ¿no? Y siempre me he sentido como en casa, me he sentido muy bien acogido y yo verdaderamente doy gracias por estar aquí. Eu teño un canciño que me veu da Cruña, está cheo de osos e carne ningunha, e carne ningunha, e carne ningunha. Eu teño un canciño que me veu da Cruña. O can entrou na galiñera onde estaban as galiñas, e matou as galiñas, mataría todas e mataría. Entón, que pasa? El colleu a ruquilla e despois matou o can. Entón, pensaron o can que estaba adormecido. Entón, comeron as galiñas e despois se ofreceron e venos todos a lutar no tella porque diz que era bo para os cans adorcidos. Bueno, para nós estaban os adorcidos, va. Xa hai un refrán gallego que di a can flaco todos son pulgas. É verdade ou non? Igual que as persoas. Eu teño visto un tal Manolo, que era irmán da muller de Juan de Ricardo, tiña lendias nas pestanas, O San Cristán repenicaba baixiño as campás, baixiño para que a xente entendese a procesión, para que as vellas rezadoras puidesen pasar as doas do rosario e escoitarse unhas ás outras, facendo labor xuntas como se fai a sega ou a malla. Ao día seguinte da festa, había xente que iba ao sitio onde se celebraba a romería, buscando por entre os papeles e iso a ver se encontraba alguna cousa. Iso chamase andar aos hallados. E pois íbamos, de noite, cando marchaban, con linternas, eu que non tiña linternas, entendías uns cartóns, en montes como tipo antorcha, e andabas pola feira adiante movendo a palla que había e tal, se encontrabas alguna moneda ou algo, e sempre se encontraba algo. E no outro día, había xente que nas feiras de verán, que ao domingo xa estaban ás 6 da mañán, porque xa había día, pero xa nos tíamos acudido de noite. Botábamos hasta 1 da mañán polos cabanotiños e máis por todo. Era raro. E non é a primeira vez. Eu encontrei unha vez unha caixa de bragas. Unha caixa de bragas. E unha vez un pantalón vaquero. E vai, non sei que me daba, porque aquela señoriña, acórdame que íbamos a axudar a colocar os tableiros. E dicía, esta feira pasada non me di nada, a máis non sei, eu non sei, pero pareceme que non sei se me quedarían cartos aquí. E dixen, mire, cartos non lle quedaron porque xa miramos todos nós. Pero quedoulle unha caixa de... unha caixa de bragas, a das máis caras que tiña. Pois xa tiñolle unha caixa, pero voulle a traer que está sin empezar pon bragas fora. Pero voulle a empezar que eu teño 5 irmáns na casa, teño 4 mulleres. Con que deprendan a poñer o seu nome para fozar na terra bóndalles, di a xente. Que eu, cando me mandaron pa Coruña para as obras, eu son sincero, eu vía pasar os rapaces do meu tempo para a escola, eu choraba. E os rapaces estaban na escola como estábamos. É que facía Don Manuel.
Pois como eu era un pouquiño que estaba máis preparado, Gervasio, vai tú para o encerado, explícalle os problemas, además explícalle todos estes rapaces aos compañeros teus, como se fai este problema. E depois o que eu faga, que eu explique. É dicir, que eu estaba facendo do que podía de segundo mestre, porque eu estaba facendo as cousas do banco. Unha reza desas que cortaban como fío, mandábanos poñer as meiñas así encima da mesa, tiñanos as meiñas cheas de frío, e poñíanos encima da mesa e dábanos canto quería nas mans. Dame unha man. Man sacou a chisma da pizarra, non sabes que eran as pizarras tiñan de madeira, pois sancrábame aquí os cotos dos dedos, Ela puxonos das rodillas para un encerado, co libro na man, e o piso era de madeira, estaba cheo de areas, e nós tiñanos uns vestidiños, e as areas acabábamos coas rodilliñas. E tuvimos ali 3 horas durante o tempo da escola. A chegar a casa, leña moi dura. E perguntoulle ao Manuel Camón, ao franeliño aquel, perguntoulle polos golfos. El nombroullos de Tella. Dixolle Enrique de Alfonso, Ernesto de Amalia, máis eu. Dixolle, eses son os daqui da parroquia. Dixolle, pois a outro lado non fun. A maestra era Virolla, desgraciadamente, bueno, era Virolla, era Bizca, como queríamos chamar. E tamén había medio barullo, e unha cousa ou outra, vai a empezar, pero empezou por todo lado, na cabeza onde que a todos. Houve un silencio absoluto. E vai ela despois, co Xenio, tiña unha mesa con mesa, e colleu e puxo, tiña así unha faldinha moi pequena, e puxo así toda escarranchada. Eu estaba, conforme estaba José María, o meu compañeiro, estaba a mesa, matábamos meu primo da pesqueira, o que morreu, e cortaron a perna. Eu, claro, estaba mirando para as pernas así, de vez en cando, tal e cual, facía que escribía, miraba. E díxome ela, Eduardo, sí, señor profesora, ponte de pie. Ven aquí, que estabas mirando? E dixenlle eu, bueno, señora profesora, eu estaba mirando para usted. E que estabas mirando? Que usted non é guapa, pero tiene unas piernas, me cago en Dios, le puxo máis encarnada que Dios, e os outros se ríse todos. Eu dixenlle que Baristo quería salir 10 minutos antes porque dis que tiña que ir co pai. E eu dixenlle, agora cando salas pola porta, en vez de dicirlle, dille, que a usted lo pisa un buey. E vai, Baristo tamén, todo tranquilo, dixolle, mandouno pasar para dentro, doulle unha paliza, además mandáballe preparar paus para pegar. E Baristo traíallos. E depois, primeiro que os estrenaba era ele. Depois sacudíalle o polvo. Que salvaje era aquel maestro, madre de Dios. Era traficante, non te recordas? Vendía radio, relós, era un contrabandista de primeira. Sálvame, lume de San Xoán, que non me morta ni cobra ni can. Unha vez nas Cachelas, José do Mincho, Francisco do Mato, enliáronse, eses ten que acordarse todos estes. Francisco do Mato clavou a José do Mincho, con unha neveña que tiña. Entón, se levaron ali onde José María, xeraba José María o mestre, e o que facía de cura, facía todo ali. E dixo, eu xa sabía que algo había de pasar, porque sabía que eu que despertalo. E nada, que non fixeron máis que unha rascadinha de nada, e fixo o mestre e xa non fixo nada máis. Bueno, San Xoán, primeiro facíase as lomaradas, pero non había nada que íbanse ás leiras, ás patacas, pasar nas... E se a mellor empezaban os rapaces nunha leira, deixaban así, collíanlle as mellores depois, e depois asábana nas brasas, o que tiña algo, se tiña un xurelo asaba ali, e ibaslle collela a leña a un veciño para meter na larada, se cadril estábase cantando e ti estábaslle fastidiando a leña que el tiña para o inverno. Era así. Cuando mi papá murió me pusieron muchas vendas
yo quedé sola, cariño, y no pude comprenderlas. Quedei sin pai de 4 anos. Morriu queimado na luz. Miña nai tardou moitos anos en poñer a luz eléctrica. Porque o meu pai morriu na luz. E despois foron só un pleito. Pero o pleito daquela aos don Manolo non o ganaba ninguén. Porque eran todos o jefe. E miña nai, como estaría sin cartos, pois tuvo que vender 2 leiras. Agora non se cree que andan os mortos por aí adiante, pero daquela sí que os creían. Aquel home morreu o día de carnavales, de Entruido. Pois meteron na caixa unha filla, e ele tamén era feo, que, bueno, era un home alto e feo, era mozacheiro, pero dixo unha filla, ai, Dios mío, que Entruido. Bueno, que días imos pasar, e dixen eu estaba así arrimado, tamén tiña unhas cañas que beberan na falda, e dixen eu, ten razón que Entruido a bom. Mi madre, ali se formou unha festa de... Esa tía de Josefa Hermosinda, esa cantos entierros sabía na parroquia, ela sabía de todos. Unha vez, eu non me acordo, tiña que ser moi pequeniña, ela andaba cosendo e andaba cas máquinas a cabeza, non? E chegou ali á casa da irmã de Josefa, que viña de outro lugarinho, e chegou ali e diz que di ela, ai, há enterro na parroquia, e máis o que morre deixa fillos mozos. E daquela estaba ali un Severino de Andresa, e dixo, ai, non serei eu, nin o meu pai. Bueno, eu quen é, eu non digo quen é, pero sei quen é. E dali a 2 días morreu o pai de Severino, e ela xa o sabía. Ela sabía todo, porque parece ser que fui bautizada neso. Sí, porque agora hai 2 santos óleos, me parece. Un para bautizar, que agora xa non nadie as bautiza os rapazes, nin fan a primeira comunión, pero un para bautizar e outro para cando morre unha persona. Entonces, antes, se morría unha persona e nacía outra e era bautizada despois de que morrera esa persona nos santos óleos ese rapaz despois vía todo. Morreu a nai. E uns mozos que eran así, xa casados, homes casados, que fixeron a Asunción, como lle gustaba pintarse algo, xa amaba botar daquela nivea, bueno, cousas das mulleres. Pois que fixeron? Quedaron solos arriba ca vella e pintaron-a. Pintaron a vella, puxeron, e nós estábamos afora, que había e miramos para arriba, puxeron-na na ventana, mirando para fora a vella pintada, a morta, oixe, eso. Nada máis. E na casa do Oreiro pasou o seguinte, que te levamos café a caña e tuvemos e non había ninguén. E deitamos a dormir, a que chegou don Armando chamando para ir a enterrala ás 10 da mañán. Estábamos todos dormindo. E entonces, mamán Pasastía, cando morriu, non tiña no nicho, e botou-na, papá foi para o nicho dun irmán. E despois, fixo-se o nicho dela, e tardou algo en cambiar, porque non sei que pasaba aí co conto do cura, dos papeles de Santiago, e todo iso. Pois, mentes que non se cambiou mamá para o nicho, na nosa casa había sempre cousas. Sentías cousas. Sentías falar, sentías cousas. Cambiouse mamá para o nicho, acabouse toda a historia. Pero isto non o podo decir, porque se o podo decir, se o digo, rinse de min. Se iso vai salir na televisión, a Virgen dos Milagros, que se valía máis non vir aquí ao Couto. Antes viñanos cantando todo o camiño, e había moita diversión, que agora non hai ninguna. Pero daquela había moita diversión para a juventud. Eu tiña un amigo que era Balsas, o carpinteiro, que ainda nos seguimos levando ben, te conoces. Se non lle gustaba o fútbol, non lle gustou nunca. Isto máis ben gustaba lle ir de caza, tiña escopeta de balíns, e íbamos os dous de caza. Pois o paxaro xa os comíamos asados ao momento, sin sal nin nada.
e contra a Terdiña, que viña o coche de Corme, era sempre a mesma línea de Corme. E iba a buscar un correo, o saco de soldado. Resulta que fui buscar o saco do correo, e chegou ao campo da feira, frente á farmacia, e xogábamos ali. Jesús, ven ó, que nos falta un aquí e tal, agora. Ai, pero pois teño que marchar, que teño que levar as cartas. E pousou con certificados, que daqueles certificados non chos daban así por aí, mas chamaban ali e tiña que ir e firmar correcto, na casa e firma e puxose a xogar con nós. Este era casi inútil de todo, en vez de darle xa o balón, aquilo era todo pedras. E ven o señor Rafael con a vara desde lo de arriba. Jesús, donde deixaste o correo? Que está todo o mundo esperando a ver se hai carta ali en río. Ai, papai, xa non me acordaba. Empezaron a quitar nas cartas, e claro, como chovera un pouquiño, había un lote de cartas que estaban todas enchupadas, eran escritas con pluma, estaba todo borrosas. E houve protestas, e houve tudo eso. Unha baliza máis para... E ele, máis eu, máis un máis, fomos os que formáramos o partido, as siglas do partido, do PMT. Sabe o significado do PMT, non? Partido Mangantes da Trave. Eses escritos puñémoslos nos cabanotes e nos valados pintados con letrantes, como están agora os que andan pintando por aí ben. Cando medres deprenderás un oficio e farás por vida aquí, sen andar batendo zoco polo mundo adiante. Había unha profesión que chamaban o galafate, non? Botallas o cáñamo, a estopa, nas xuntas dos barcos, para que non colleran agua, pero había moi poucos profesionales disso. E a min, o que máis me gustaba aí, era iso. Aos 12 anos, empecé de canteiro. O xolico, o dialecto dos canteiros, foi o que me enseñou a min. De sol a sol, ou de noite a noite. Salías de noite da casa, volvías de noite para aquí. Esa cadra coa roupa mollada, porque ali non había, daquela ainda non había traxes de augas nin cousas desas. O Arastegina unha luceira xida. Boas tardes. As morronas ginan xidas. Morronas, mozas, xidas. Ginan os bixíos aguerrados, teñen uns ollos, ginan os bixíos xidos, teñen uns ollos bonitos. Hoxe está un día maravilloso, gina unha luceira xida. A luceira do alto, a Caicoa, que foi onte domingo. Domingo a luz Caicoa. Porque os canteiros cantaban ao sol, nese idioma. Axaba xandusco axaba, a tubía da xabar. A guinar a luz Caicoa, a tubía da xabar. Baixa sol, baixa se queres baixar, que se fora domingo habías de baixar primeiro, porque para os obreros o domingo logo se acababa. Cando embarquei, que embarquei o 5 de maio do 67, que tiña 51, 16 anos. Pois tira, non dixen a minha nai, non, eu que viña meu pai a Cónovo que non podía ir solo, que non era maior, para fazer a libreta. Que eu vou para Oransol, que eu non estou dando masa por aí, que me sancraban as mans de fazer as placas de tirar pola corda, eu non traballo máis así. Acórdome que cando fun, o primeiro sueldo eran 2 reais. Eu, cando era pequeno, non me acordo de ir ao médico. Eu non fui nunca ao médico. Se enfermaba, xa acorda que xa non enfermaba, se non xa te enterraba. Ibas o luns, e viñas o viernes á noite ou o sábado ás 12. E tiñas que levar brúa para toda a semana. E despois ali daban chocado. Demos ancho á iglesia de Corme. E un día viñeron os de América de Corme, unha, estaba no seu, Ramido Jurecho, e Catelo de Carballido. E chegou ela ali con a caixa e dixo, mira, que aquí teño enterrado moita familia, que os botos nos huesos aquí e tal.
os huesos botádolos aquí, que fan, en vez de huesos por todo lado, porque levantamos todo aquilo, para darlle ancho á iglesia, e xuntamos, bueno, digo, que até non se eu chea en caixa, dele un pouco para ela, vou dar unha boa propina e tal, e chegou, non sei se nos dou unha peseta, creo que a dúas non chegou, unha peseta ou dúas, e dixo que até non me cago na puta que a pariu que dou un mollo de facer comer os huesos. Viñas roubar pexegos. Non, señor, que a min tenme dito que roubar é pecado. Eu andava sempre descalço pelos canheiros, descalço. Assim que me parecia, iba por aquelas hortas de cândulas, dava-lhe un repaso á fruta a todos. Eu era moi terrible. Meu pai a min conocíame por chamábame, cando me chamaba, non me chamaba polo meu nome, chamábame demonio vivo. Iba unha tía miña que se ia ali á fonte, eu agarraba, así que estaba chegando á casa, me cago, eu casía cargada de auga, pum, pagáballe por atrás, metía a auga toda, tiña que ir, como disse aquí, a casa de Rodríguez, me cago, onde ali, viñan meus pais, leña, me cago. Polo día do Carme de Tella, un señor de Tella, pois botou 500 pesetas, que eran 100 pesos, na cesta, pero antes de botalos, que viña, ainda os estuvo enseñando, e pois botou na cesta. E dixen eu, estes 100 pesos xa son para min. Eu na tribuna, eran escaleiras de madeira, unha tabla que estaba por debaixo do escalón, pois unha punta sola e abría e cerraba. Teño unha patadinha, botei ali aos... Pero o cura viu desde o altar, botalos 100 pesos. Chega ao San Cristía, mirou os calzoncillos e malos calcetins, pero os 100 pesos non apareceron. A mí gustábame tanta religión que eu pensei algunhas veces que se tuvera medios, porque además gustábame tamén a escuela, e se meus pais tuveran medios naquele entonces, eu iba para un convento ou iba para un conto para un seminario para ser cura. Entón eu xa andaba cantando, así no monte, pero despois non quería ser nada, nin me gustaba coser, nin nada. Eu creo que valía para médico. Eu estudei para cirujano máis ben. A mí eu quería que fora xastre, como o meu avó era xastre, pero eu como non podia estar sentado, pois non arrei, porque o meu avó era xastre, quería que fora xastre, pero bueno. Eu operei a meu irmán Ramón unha vez, está aí vivo ainda, Tomádolo a broma, pero foi así, está vivo e pode dicilo. Eu via que era imposible porque non había medios na casa, tampouco nunca lle dixen a miña nai que quero ser cura, pero que me pasou moitas veces pola cabeza. Tiña un grano nunha nalga, eu corteillo, saqueille toda aquela porcaría que tiña, e despois desinfectei o fío, como eu víalle facer a miña nai cando cosía calquera dun hueso, desinfectaba ben o fío, a agulla con alcohol, e despois cosía e iba poñendo punto a punto, amarrando cada puntiño. Eu tamén, non me acordo se foran 4 ou 5 puntiños, pero seguía sangrando. El veino a don Julio, Collazo, que era médico, e dixen eu, mire pai, está ben feito, non hai que máis que poñerlle unha inyección e listo. Nunca me dixeron que oficio quería aprender. Non, nin me imagino eu deles o que querían eles que fora eu. Querían que traballara, nada máis. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nacín e creíme na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen di, un ninguén.